8 asociacións veciñais do norte de Pontevedra reclaman a construción da variante de Alba. Nunha carta remitida ao alcalde da cidade insisten na importancia desta infraestrutura. Desde o noso punto de vista, a construción da variante ten vital importancia para as parroquias do norte do concello, xa que este vial as conectaría directamente coa zona costeira de Pollo, coa estrada de Vilagarcía, que dá acceso á autovía cara á costa e a conexión coa autoestrada, sen producir un gran impacto ambiental. Tamén melloraría o acceso dos usuarios do Centro de Saúde de Lérez. Asinan a misiva as asociacións de Lérez, o Chedeiro de Cerponzóns, o Carballo dos Campos, o Mirador de Monteporreiro, a Capela da Devesa, os Tres Pinos de Santa María de Xeve, o Cravadoiro de Santo Andrés de Xeve e o Outeiro do Castro de Verducido. Creo que estamos nun novo tempo, deixamos atrás a decisión que o goberno da Xunta tiña de non facelo, e eu agardo que isto sea un punto de inflexión definitivo para que a Xunta acometa esa obra tan demandada polo Concello e tamén por unha maioría dos veciños do norte de Pontevedra. Fernández Lores explicou que xa solicitou unha reunión á nova conselleira de Infraestructuras para tratar este proxecto. Tamén xa se remitiu o expediente desta variante de Alba que uniría a PO 531 coa Nacional 550. Non leva ningunha vivenda, deixa a accesibilidade absolutamente perfecta para todas as vivendas que están na contorna do nudo, que únicamente na zona de parada, pero que son 3 ou 4 ou 5, non sei cantas pode ser, pero que teñen acceso directo sin problema ningún. A nivel, tráfico calmado, accesibilidade universal, tráfico peonil, tráfico ciclista e 2 carrís, co cual o impacto é menor. O rexedor recordou que o Concello ofrecerá toda a colaboración que sexa necesaria para levar adiante esta infraestrutura, que sería similar, dixo, ás actuacións feitas na Rolda Leste no novo acceso a Monteporreiro polos Campos ou a avenida Josefina Arruti.